Unha pancarta co lema "O hospital non se vende" foi colgada esta mañá na entrada do provincial. Con esta acción, Marea Pontevedra, co Luís Rei, Mariquiña Lores e Teresa Casal ao mando, acusou a Xunta de Galicia de poñer a sanidade do centro da cidade en mans privadas. Tamén reivindicou o uso sanitario das instalacións do centro hospitalario cando remate o proxecto do Gran Montecelo. Marea Pontevedra o que fai é pedir que non se peche o uso sanitario do hospital, que ese plan funcional prevé tamén pechar o centro de especialidades de Mollabao, permitindo concentrar a oferta hospitalaria pública no centro da cidade en mans dun grupo. Creemos que é un pelotazo que se vai facer co edificio histórico do Hospital Provincial e posiblemente posteriormente co asilo, e creemos que é necesarísimo ter aquí asistencia sanitaria especializada, dado que vai a pasar como en Vigo, porque é a mesma empresa a que está facendo o plan funcional do Hospital Montecelo, do Gran Montecelo, e o que queren facer é deixar aquí solo a Domínguez e deixar aquí a Merced. Marea Pontevedra asegura que esta nova rede de residencias non vai a ser pública, porque é unha iniciativa que conta cun orzamento privado. A banca pon 66 millóns de euros para facer as 7 residencias públicas, que pouco máis do que gana Escotet en un ano, en dividendos, e vai a quedar cun negocio tremendo. Os maiores, desde que caeron en más de Nova Galicia, foron daqui para lá, como dicen eles, daqui para lá, da lá para aquí, de fondo de investimento francés e fondo de investimento británico, e agora, a pesar da mala calidade da asistencia que se dá nos centros de atención privada. O portavoz de Marea asegurou que cando remate o proxecto de Montecelo só haberá 60 camas máis que as que suman actualmente os 2 hospitais públicos. Por iso, a agrupación política non está de acordo con que o provincial se converta nunha residencia de maiores e consideran que esa labor debería ser adxudicada ao antigo asilo de anciáns. En Pontevedra, o Concello apostou por converter Benito Corbal na milla de ouro de Pontevedra. Para Marea Pontevedra debe apostarse porque a prolongación de Benito Corbal sexa tamén a milla de ouro para as chicas e os chicos de Oro, e que eso se faga salvando o asilo e non poñendo en venda o Hospital Provincial. E que queríamos facer un centro de primaria, un PAC para que non vaya tanta xente arriba a urxencias, queríamos facer hospitales de día que prácticamente aquí da igual a oncoloxía, a pesar de que vamos a gastar 140 millóns de euros que se van a convertir a mellor en 300 ou 400 millóns cos intereses, para aumentar 60 camas e para seguir pagando pagos millonarios aos concertos. E ainda por riba perdemos o provincial. En canto á pancarta, cabe destacar que Marea Pontevedra carecía de autorización para a instalación do tear na entrada do provincial, pero que esta foi retirada tras acabar o acto.